Dúas vitorias, un empate e unha derrota son o balance da 10ª xornada na primeira Futgal. O Unión saíu dos postos de promoción. A Banqueiro e a Valiño collen algo de impulso, pero a Esteirana afúndase no último posto. Xornada produtiva na primeira Futgal. Todos os equipos da comarca enmarcados no grupo 5 puntuaron neste 10º encontro da temporada, pero o punto negativo puxo a Esteirana, que non levanta a cabeza e sumou a súa 7ª derrota da temporada, polo que se afunde no último posto do grupo 2. O Unión tiña un desafío difícil, xa que se media o Ribadumia, que chegaba a este enfrontamento como líder do grupo 5, nun duelo directo polos primeiros postos da táboa. O Estadio da Senra abriu as súas portas para coller este choque entre dous equipos que aspiran ao ascenso e non defraudaron. O arranque estivo protagonizado por alternancias de posesión e ocasións, pero foron os locais os que estiveron máis acertados para adiantarse no 44 e irse ao descanso cunha vantaxe clave ante un rival tocado. José Luis González moveu o banco para buscar o empate, algo polo que houbo que agardar ata case o final do encontro, e fixo desde o punto de penalti. Pablo Reboiras igualou o marcador no 86, xusto antes de ser expulsado por dobra amarela. O 1-1 non se moveu a pesar dos intentos locais para aproveitar a súa superioridade. Os de Asados pasan a ser cuartos logo do triunfo do Campo Lameiro. O Abanqueiro volveu a gañar despois de 7 xornadas sen sumar de 3 e vente facelo ante un rival directo pola permanencia como é o Caldas, o que supera na clasificación. O Municipal de Vista Alegre acolleu este encontro no que os locais foron de menos a máis. Logo de xornadas duras e de recibir goleadas como a sufrida no derbi co Unión, os boirenses deron un paso cara adiante e amosáronse moi serios ante o Caldas. O premio ao seu xogo chegou no minuto 44 en forma de gol, obra de Brais Outeiral. Na segunda metade contiveron o ataque visitante e no 74 Daniel Lorenzo puxo terra de por medio co 2-0. Triunfo traballado do Banqueiro, que se coloca un 10º e ten un colchón de 5 puntos co descenso. O Valiño segue en postos de perigo, pero está un pouco máis perto da permanencia. O domingo recibiu a visita do Unión Dena, rival directo, e conseguiu un triunfo fundamental para manter viva a loita por saír do descenso. Os de Cabo de Cruz tiveron que ter paciencia, pero lograron poñerse por diante grazas a dúas xogadas nas que os adianteiros acertaron. Primeiro foi Brais Rodríguez o encargado de abrir a lata no minuto 40, e no 42 Esono duplicou a diferenza para ir ao descanso mandando por 2-0. Xa na segunda metade e pasando a hora de xogo, o Dena curtou distancias, pero 2-1 imperaba no marcador coa subío final. Agora o Valiño é penúltimo e ten a permanencia na súa man. Sen embargo, no grupo 2 a Esteirana fúndese un pouco máis no último posto. A vitoria da semana pasada diluíse e nesta ocasión o Queixas levouse o triunfo do Xosé Luis Vara. Os locais arrancaron con forza e conseguiron adiantarse no minuto 12 co gol de Raúl Lado, tanto que igualou o Queixas no minuto 19. E xa na segunda metade, o conxunto visitante confirmou a remontada no 68, mesmo minuto no que se quedou cun xogador menos pola expulsión de Kevin Andrade. A Esteirana non soubo sacar proveito da súa superioridade numérica e caeu por 1-2, derrota que deixa o equipo a 5 puntos da zona tranquila da clasificación.